Acompañada da presidenta de Portos de Galicia, Susana Lenguas, e técnicos da UTE que representa as tres empresas que executan as obras, a titular de Mar, Rosa Quintana, visitaba esta mañá o Peirao de Cabo de Cruz. Ali puido coñecer de primeira man a marcha dos traballos que esta mesma semana encaran a súa fase final, coa instalación dos tres últimos módulos do Pantalán. A actuación cun orzamento total duns 5 millóns de euros permitirá habilitar unhas 100 prazas de amarre para a flota de acuicultura, con esloras comprendidas entre os 14 e os 22 metros. Eu espero que a partir de agosto que xa poñamos todas as plazas a disposición de todo o sector, pois todos poidan vivir un pouco máis cómodos, que é o que pretendemos con este tipo de instalacións, que durman tranquilos porque os temporales non lle van a afectar, os seus barcos van a estar seguros e tamén cando chegan de traballar nunha batea pois poden facer o traballo dunha forma máis cómoda e máis segura. A visita da conselleira do Mar á comarca continuou posteriormente en Porto do Son. Alí tivo un encontro co colectivo de redeiras, ás que lle trasladou a posibilidade de poder acollerse a unha liña de axudas habilitada pola Xunta, pola reducción nos seus ingresos como consecuencia da alerta sanitaria pola COVID-19. Tamén tiña previsto manter unha reunión no Concello co alcalde Luís Soujo para avanzar nos prazos de inicio das obras do ambicioso proxecto de remodelación da fachada marítima da localidade. Aí lles vamos a comunicar que xa se está tramitando unha orden de axudas para poderlles compensar as dificultades que tuveron durante o estado da pandemia. Estáse tramitando xa a orden e eu espero a ver se a próxima semana pode estar xa publicada. E despois xa vamos a ter tamén unha reunión técnica no Concello para empezar a diseñar cando se vai a dar comenzo á obra da reforma da fachada marítima de todo o Porto.